Home, depende da... Non é para operacións, é para operacións creo que hai que ir en xaxún. Pero para as analíticas, que che dicen as analíticas, cando vas facer análisis de sangue, dinche, veñase en xaxún, no, sabes por que era eso? Porque antes un viña comida e outro non. Entón, un daba glucosa, outro non daba glucosa, era un lío. Dixeron, todos en ayunas. Pero a colonoscopia, por favor, sí. Xaxún. Temos que ir a... Temos un artistaza, Metemos a Eva Iglesias antes para chamala, veña. Eva Iglesias! Hoxe temos unha artistaza, Moi amiga miña. Unha Sí, fenómena, señor. Sí. Unha das grandes, Eu creo que No, sí. sí. Eu creo que sí. Da verbena, da música... Por onde ela pasa hai festa asegurada. Impresionante, E había tempo que non viña aquí, Moito. E vai nos cantar, aparte, ten un grupo novo, Ben pode ser? acompañada, ben Pode ser? acompañada. Como se chama? Cumbia pop. Oh, eso mola muchísimo. Veña, hoxe ven a pintar a mola Land Rover Tania Beiras e Cumbia Pop. ¿Cómo estás? Pero vides co traxe de inverno aínda, Claro, Aínda non é temporada de verano, Queríamos vir formales, queríamos dar unha imaxe de formalidade, entón dixemos, chavales, somos todos de negro. Nun vídeo viral que vin eu hai pouco xa estaban eles. Claro! Hombre, Bicho. Luis leva 3 anos comigo, Sí. Javi 2 e el é o primeiro ano. Ah, vale. E non estás a tempo de escapar. Tu bicho vídeo de No, Tania? non sei, no. É buenísimo, Cal? Sabes de cal falo? Está moi guai, Cal? Está moi guai. Pues mira, Mira, eu creo que estabas ensayando, non? No, Probando. é que estaba Ah, era nunha actuación. sesión. Estaba nunha sesión Oh, vermú. que Nunha sí. sesión vermú, sí. Yo quiero que me dé un besito nada más. Yo quiero que me des un beso. Eso non lo grabes. Yo quiero que me des un beso. É que se o queres facer non che sale, No. Porque foi... Eu que me ves. No, eu quedei en shock, eu dixen, pero que mierda quedaste acabo sin- de facer aquí? Pensaste que non eras tía. No, eu dixen, pero que acabo de facer aquí? Botastes aire. Non sei o que me saliu. Non sei o que me saliu. José, pon outra vez que é unha fantasía total. Pon outra vez. Mira que chulo. Yo quiero que me dé Ai, no. un besito nada más. ¿Qué pasou eso? A todos. É o que hai. Eu son moi fan de Tania Beiras, do seu grupo, porque na era da hora que todos son... Bueno, todo non, pero hai moitas grandes orquestas que acaparan moito do traballo e hai entre as orquestas que son moi grandes e as discotecas móviles, que, oi, teñen todo o dereito a traballar, evidentemente, pero que hai moitas tamén, non? Foron salindo moitas, pois claro, quedou menos sitio para formacións, digamos, máis modestas de puesta en escena, non? Ten que haber para todos os bolsillos. Pero quer dizer, quedou menos sitio para eso, non? A ver, uns tiraron para un lado, outros tiraron para outro. Sí, a ver, eu creo que hai mercado para todo e así hai un gran abanico no que o público, as comisións de festas, que dende aquí lle mandamos un bico enorme a todas as comisións de festas porque fan un gran traballo. Hoxe en día é moi difícil facer festas e eles loitan para que a súa aldea ou o seu pueblo non quede sin festa, entón ten que haber un gran abanico onde poder escoller Sí, de para todos os posibilidades, bolsillos. Entón hai cabida para A todos os todos. prezos. Pero se teñen a oportunidade de que lles coincide pasar por un sitio e ven ali nun cartel a Tania Beiras, paren, porque facendo festa, e cantando, que canta moi ben, e facendo, o que se chama facer festa, eu chamo de facer festa, non? De estar Sí, ali claro. e facer show, van ver poucas tan boas como a ela en Galicia, Ese é o afiche. Ese é o afiche. Este é a nova imaxe 2026 que, ollo, estamos estreando hoxe aquí no Land Rover. Ostra, eso É é... que trouxemos exclusiva, Roberto. É chulísima, Foto boa. Porque isto é un antítesis do ano pasado. O ano pasado íbamos cada un con un traxe dun color. Démoslle colorido. E este ano dixemos, vamos a ir de formales. Este era do ano pasado. Non Entón estaba mal dixemos, tampouco, Claro, Era distinto. estaban Estaba moi moi ben. guapísimos as cousas como son.
Entón dixemos, pois vamos a facer antítesis e íbamos en blanco e negro. O ano pasado estaba de festa e este ano xa un pouco de cabodano. Xa un pouco así Bueno, máis... porque nós, bodas, bautizos, Así. comunión, cabudanos, O que sea, claro. Para unha boda, a mí non se me ocurre nada mellor para unha boda que Tania Beiras con cumbia pop. Home, Pois é pois verdad. estuvemos nunha boda en enero, fixemos un festón increíble e outro día os noivos viñeron a vernos a unha festa. Que dices? Claro, foron de que- luna de mel, que tal e chulo, cual, que- e despois viñeron a que vernos a unha bonito. festa. Home, Oh, claro. que ben. Iso hai que quedar contentos. Tendes dúas chicas. Temos dúas chicas que lle enviamos un bico dende aquí, porque hoxe non podían estar todo o mundo aquí, a Tania e a Noelia, que Noelia é bailarina, e Tania é como un cómputo de todo, porque Tania fai tamén coros, canta algunha canción tamén, porque se está soltando, estou na metendo aí para que cante algo tamén, porque se marcha unha Tania que quede outra xa, sabes? É para Bueno, pero que non marches, claro. que non marches. No, bueno, pero podemos, collemos as dúas. Entón fai un pouco de todo, así que dende aquí mandamos un bico enorme, porque as botamos de menos hoxe. Pois... Nós estamos encantados aquí en Land Rover, todo o equipo, de decir aberta contratación de Tania Beiras e Cumbia Pop e van ver o que son capaces de facer na festa. Podemos ir xa. Creo que vades facer el hit del verano, non? Claro, é porque esa vez foi con Jallo, a ver se hoxe é sin Jallo. Porque Pero é isto canción, riguroso non? directo. Pero iso pasa a todo o mundo, muller. Bueno, pero había que vir demostrar que cantamos ben. Que che vai dicir? Pero Pois- esta é a canción que máis vai sonar da... Eu creo que sí, duda. no? É a Na canción do verbena, sí. verán. Ti Sí. pos esta canción na verbena, a xente volvese loca, Sí. Sí. Cando esta canción xa ten 20 anos. Claro, pero oye, sacaron as rapazas ahora, nós facemos un cómputo das tres. Traemos tres cancións en una. Un popurrí. Ah, non Mira mesmo. si somos vos, que hoxe en vez de traer unha, traemos tres. Pois...